Ola, chámome Pablo e hoxe vouvos falar sobre a ingravidez. A ingravidez é a condición na que un obxecto ou persoa non experimenta o efecto da gravidade. Isto ocorre cando non hai forza gravitacional significativa que o atraia cara a un corpo celeste, como a Terra, ou cando a persoa ou obxecto están en caída libre, como nunha nave espacial en órbita. Nesas situacións parece que flotan, porque todo ao seu redor está a caer á mesma velocidade, creando a sensación da ausencia de peso. Para levar a cabo este experimento necesitamos unha copa e unha uva ou unha bola pequena. Primeiro, deixo a uva nunha superficie horizontal. Despois, coloco sobre ela a copa boca abaixo. Suxeito-a pola parte inferior e comezo a facela xirar velozmente. E finalmente, levanto a copa cando a uva comeza a xirar no interior desta. Cando a bola xira rápidamente no interior da copa, tende a acercarse ao interior pola forza centrípeta. Centrípeta quere decir que se move cara ao centro. Esta é a forza que actúa sobre un obxecto que se move nunha trayectoria circular, dirixindo cara ao centro da curva. Esta forza é esencial para manter o movimento circular, xa que sen ela, o obxecto seguiría en liña recta, de acordo coa primeira lei de Newton. A forza centrípeta é a que permite que un coche se manteña na súa trayectoria circular ao derrapar. Esta forza é a que debe ser proporcionada pola fricción entre as rodas do coche e o pavimento para non nos sair nas curvas.